As actividades de Xogamos na Rúa dentro da programación de Nadal do Concello de Pontevedra arrincaron este mediodía co lanzamento do alcalde. Fernández Lores probou a atracción instalada na Praza do Concello, acompañado das concelleiras Pilar Comesaña, Carmen Fouces e Anabel Gulías, que tamén se atreveron ca tirolina da Alameda. Foi o máis divertido que me tocou facer mentre do tempo que levo sendo concelleira. Abrimos un pouquiño máis Pontevedra as actividades de Nadal, xa as presentou Carme da Silva, e a verdade é que estamos moi contentos de poder ofrecer unha ampla gama de actividades ao aire libre, se o tempo permite, e eu recomendo a todo o mundo que probe maiores, non tan maiores, e cativada que probe a rampla e a tirolina porque paga a pena. Ademais destes xogos, abertos a todas as idades, a programación para as festas inclúe obradoiros infantís nas galerías da Oliva e os mercados de artesanía da Praza do Teucro e a sétima feira. Tamén haberá obradoiros, actuacións e unha gran pista de xeo no recinto feiral, que acolle dende mañá ata o 6 de xaneiro Mundo Nadal. Temos ese plan B tanto no recinto feiral coas actividades de Nadal, pero sempre recordo Galería do Oliva con esos obradoiros permanentes para os máis cativos, sétima feira que se vai a celebrar tamén nas galerías da Oliva con concertos, con obradoiros, con actividades, en fin, tamén plan B por si chove, si graniza como fai un pouquiño, que a xente poida ter un sitio non onde pasar un ratiño divertido. Para participar nas actividades é necesario presentar un ticket de compra de calquera establecemento de Pontevedra e de calquera contía. As atraccións de Xogamos na Rúa están abertas de 12 a 2 polas mañáns e de 4:30 a 7 polas tardes.